A primeira parada do presidente da Deputación da Coruña na súa visita de hoxe á Pobra producíase no Concello. Ás portas da Casa Consistorial foi recibido polo alcalde José Carlos Vidal e demais membros da corporación. Xa no interior das dependencias municipais foi convidado a asinar no libro de honra. No mesmo despacho de alcaldía mantivo tamén un breve encontro cos representantes municipais para trasladarse posteriormente ata o lugar da Mirandela. O núcleo foi obxecto nos últimos meses dunha importante actuación financiada precisamente con cargo ao Plan de Obras e Servizos do organismo provincial, cun orzamento de preto dos 150.000 euros. As obras supuxeron a mellora integral da zona, dando resposta ás numerosas demandas dos veciños ali residentes. Unha obra que era moi pedida durante bastante tempo e que por fin conseguimos neste mandato pois levala a cabo e executala. A verdade é unha obra de unha actuación integral, como podes ver aquí xusto na zona na que estamos se puxo todos os servicios para os veciños e para as veciñas, o sea que foi unha actuación integral e logo pois continúa pola carretera que temos un poquinho máis abaixo e dando toda a volta. Son cartos que realmente, se non contáramos as administracións así pois de povos como o noso, non, que non ten acceso ao mellor a outro tipo de cartos, pois non sería moi complicado levar adiante accións e actuacións deste tipo. A parte tamén, non só por suposto está o POS, hai o plan de emprego que, bueno, nos beneficia moito e nos fai, por exemplo, os técnicos de igualdade, de cultura, o técnico do museo, o que é as brigadas, por exemplo, de desbroces e tal, moitas veces van con cargos tamén a contratación de persoal que podemos facer frente cas axudas da Deputación. Na súa intervención o presidente Valentín González Formoso destacou tamén a importancia deste tipo de obras, incluídas no POS, un plan provincial de axuda aos concellos, que se verá ampliado de cara ao ano que ven. Hoxe tivemos a posibilidade de comunicarlle ao Concello que vai ter o ano que ven prácticamente o dobre de financiación que ten este ano o Concello da Pobra do Caramiñal. Por lo tanto, é unha moi boa nova, tal e como nos trasladan lóxicamente os alcaldes e alcaldesas a quen lle trasladamos ese dato. Significa que unha Deputación que está absolutamente saneada, que leva 14 anos sin pedir un só céntimo a ninguna entidade bancaria, que xestiona eficazmente os seus recursos, que é capaz de multiplicar esforzos para ser máis eficientes e permitir unha caixa cada vez máis grande para que redunde na capacidade inversora dos concellos máis pequenos. Eso se traduce en que podamos facer cada ano máis intervencións deste tipo. A última parada do presidente provincial na súa visita á Pobra producíase na parroquia de San Isidro. Alí supervisou a actuación realizada tamén no entorno do cruceiro de Abuín, que supuxo un investimento duns 45.000 euros.